Ben, boas tardes a todos e moitas gracias por estar hoxe aquí. Hei de principiar a miña intervención agradecendo e felicitando. Agradecendo á Real Academia o convite que me fixeron a participar nestas xornadas e que non demorei un segundo en aceptar. E felicitándoa e felicitando tamén ao Consello da Cultura Galega, aos centros galegos e as casas galegas e as casas de Galicia de toda España e do resto do mundo pola difusión e pola promoción feitas durante todo o ano da figura e a obra de Valentín Paz Andrade. Dito isto, que parecíame de xustiza dicir, paso a resumirlles cales van ser os derroteiros da miña conferencia e que nos próximos minutos tentarei de facer un percorrido o máis fiel e o máis completo posible polo pensamento socioeconómico de Paz Andrade, tomando como lectura central o seu libro xa amosado varias veces, Galicia como tarea. Esta é a versión moderna, a reedición facsimilar que se fixo, que ten, ademais, un prólogo de Ramón Villares, que pareceme un motivo de noraboa o feito de ter reeditado este. Agardamos que non quede aí e que poda reeditarse o resto da obra socioeconómica de Valentín Paz Andrade no futuro. Ben, como lles dicía, tomarei Galicia como tarea como lectura principal, máis complementareina con referencias a obras posteriores que viñeron a profundar, a matizar e a actualizar o dito nela, como son La marginación de Galicia ou outros artigos ou capítulos de libros máis espallados e máis difíciles de atopar. Este Galicia como tarea ven sendo algo así como un texto fundacional na materia. Xa se comentou polos poñentes anteriores que este libro constitúe un primeiro paso nun eido ermo no que apenas se fixeran interpretacións, digamos, dun punto de vista moderno, inda que, como veremos máis adiante, enlaza con propostas que xa viñan do século XVIII dos ilustrados. Falarei dos atrasos nos que o noso homenaxeado vía a fundirse a Galicia e tamén das solucións que propuña para eliminalos. Aclararei ou tratarei de aclarar algúns conceptos claves a fin de facilitar a interpretación do seu pensamento progresista e reformador deste que é un ilustre galego. Ben, sen dúbida, foi Paz Andrade un intelectual de amplo espectro e pulo incesante, abogado profesional, político por vocación, xornalista temperán, ensayista lúcido en eidos que van do socioeconómico á crítica literaria e artística, poeta, empresario, senador. Ao longo da súa vida, sempre como testemunha privilexiada do acontecer político e social de Galicia, acompasou o seu amor pola terra cunha actividade de proxección internacional en calidade de experto en materia pesqueira, que da man de Osorio Tafall levouno a un coñecemento e contacto ricaz con diversos países de América Latina, oportunidade que non desaproveitou para estreitar lazos coa Galicia da diáspora. Todas estas facetas da vida do noso autor veñen vencelladas polo fío conductor dunha idea anovadora de Galicia e por un afán inesgotable de indagación e que o propio Paz Andrade asume, segundo eu coido, dende un rol de elite cultural. Ben, alcumar a Paz Andrade como a racionalidade disidente é a máis dun atrevemento que, se non exitoso, cando menos agardo
que acade a ser aceptablemente convincente, é, digo, froito dunha visión persoal deste protagonista excepcional do século XX galego. A súa vida, poboada de sucesos de distinta fasquía, é abondosa en matices, algúns dos cales irán debullándose ao longo desta exposición. A preeminencia da racionalidade en Paz Andrade sobre calquera das outras capacidades que el tiña é un risco da súa personalidade Isto é. O que quería dicir é que a racionalidade de Paz Andrade é un risco fundamental da súa personalidade que chega ás veces a amosarse como unha racionalidade a ultranza e por intres transgresora que, como máis tarde tentarei argumentar, traduciuse nunha inteligencia práctica ou activa, como el dicía, que emparenta ao noso autor cos valores teimas e arelas do pensamento ilustrado. Ben, xa no ano 1977, mencionouse esta mañá, co gallo da recepción de Paz Andrade como membro numerario da Real Academia Galega, Álvaro Cunqueiro, nun atinado discurso de resposta ao novo académico, apuntaba o espírito ilustrado do noso autor. Cunqueiro evoca nun evidente xogo de desorde cronolóxica ao ilustrado José Cornide, termando nas mans o libro Sistema Económico da Pesca de Galicia, cousa evidentemente imposible, e lendo en lenta e preocupada lectura, sentado a carón dunha fiestra que deixa ver o porto coruñés cos pesqueiros que aparellan para a costeira do Bonito ou zarpan para o Grande Sole. E engade o de Mondoñedo: hai no cabaleiro da Ilustración galega e en Valentín Paz Andrade o mesmo espírito de estudo e de reforma, rematando Cunqueiro por considerar que aínda nas postrimerías do século XX o país está necesitado dos esforzos de mentes ilustradas como a de Paz Andrade. Tamén Osorio Tafal, o amigo de longo percorrido e destacado galego el mesmo, coloca a Paz Andrade entre a nómina máis selecta dos ilustrados do país, equiparando a Feijóo, Sarmiento ou Ramón de la Sagra. Resulta evidente que Paz Andrade coñece ben e interioriza os autores da Ilustración galega e cítaos con solvencia en distintos puntos da súa obra, sendo acaso o exemplo máis propicio para elo o estudio preliminar que escreve en 1982 para encabezar unha nova edición do ensayo de unha historia de los peces e outras producciones marinas da costa de Galicia, do referido Cornide. Neste estudio preliminar, Paz Andrade fálanos dos 12 do 18, ou sexa, dos 12 eruditos galegos que se cadra por un azar caprichoso ven a luz primeira no noso país entre 1676 e 1735. Paz Andrade enumera os protagonistas desa ilustración. A cabeza, Feijóo, Sarmiento e Cernadas de Castro. Logo Viranxos e Cornide, Sobreira, Lucas Labrada, e así ata completar a nómina. Dinos deles que coinciden máis ou menos nunha mesma curva temporal, aínda que dita coincidencia semella estar montada sobre o aire, porque Galicia carecía dunha estructura que pudera facer pensar que tal conxunción de mestres fose posible. Ademais, o xeito en que se dá a ilustración en Galicia, a base de individualidades con intereses moi dispares e non sempre con preocupacións propias do país, non foi axeitada para consolidar unha escola de pensamento posterior que pudera proxectarse nunha xeración subseguinte do que Paz Andrade denomina elites epigonais. Para demostrar a filiación do pensamento de Paz Andrade respecto do pensamento ilustrado, pode resultar de utilidade por en comparanza o que o noso autor di dos 12 do 18, co que el mesmo pretendeu transmitirnos nos seus escritos socioeconómicos. Dos iluministas galegos salienta Paz Andrade
a loita común contra o inmobilismo pegadizo e serodio da sociedade arcaica, a propedéutica da destratificación e o adianto científico. A intención dos 12 ilustrados é a de provocar un proceso de remuda tanto no país como na época, constituindo así un movimento de abertura da sociedade herdada a prol do avance científico, acabando co feitizo inmóvil da cultura tradicional. Isto era o que decía nese prólogo á obra de Cornide, o noso Paz Andrade, que de algún xeito ela asumirá na súa obra, quizáis cunha linguaxe actualizada, cunha linguaxe modernizada, pero que non se move moito do que, como comentaba antes o profesor Beiras, 200 anos antes dixeran estes sabios galegos. Penso, por tanto, que estas mesmas palabras poderían pronunciarse hoxe sobre o ideario de Paz Andrade, quen traballou para que o pobo galego tomase conciencia dos males que o mantiñan ancorado nunha época premoderna en un sistema precapitalista e asumise unha posición activa a prol da modernización dos seus sectores productivos e do aproveitamento dos seus recursos naturais e humanos. Galicia, segundo Paz Andrade, tiña de acadar o progreso mediante unha fonda reforma e mediante unha fonda reordenación do sector agropecuario e unha aposta simultánea pola industrialización, porque só dese xeito podería redimirse da pobreza e da emigración. Se ben as referencias aos autores ilustrados atópanse diseminadas por toda a súa obra, o que verdadeiramente fai entroncar a Paz Andrade coa liña de pensamento ilustrada é a confianza cega no progreso, que alenta detrás de todas as súas páxinas de temática socioeconómica. Ben, concedendo, como ben probado, o parentesco do pensamento de Paz Andrade co pensamento dos devanceiros da Ilustración, pasemos agora a analizar a xusteza da afirmación da súa presunta disidencia no seo do galeguismo de posguerra. Fago referencia ao título da miña exposición, que falaba dunha racionalidade disidente. A parte da racionalidade xa a vimos, agora vou tentar de demostrar unha disidencia que, como xa se dixo, era bastante evidente, como dixemos pola mañá, sempre nun marco de cordialidade, pero evidente ao fin e ao cabo, non? Que a vida de Paz Andrade saese un tanto da vida media do intelectual da época, pódese demostrar doadamente percorrendo algúns fitos do seu transcurso vital. Sendo moi novo, no ano 21, participa na Guerra do Rif. Pouco despois, aos 24 anos, atopámolo en Vigo, dirixindo o xornal Galicia, que pola súa significación ficará por sempre como un referente da prensa liberal do país. A súa destacada laboura como líder nacionalista e tamén o seu traballo como abogado da patronal de Vigo valenlle o ser obxecto de varios atentados de signo distinto, claro é, sufrindo nun deles até 5 balazos dos que logrou recuperarse. Pasou breves períodos na cadea por defender a liberdade de expresión fronte aos regímenes autoritarios nos que lle tocou vivir. Escribiu até os seus derradeiros días unha obra exixente tanto no ensaio como na creación literaria. E na materialización de Pescanova demostrouse a súa capacidade como home de empresa. Estes acontecementos e moitos outros que fican por mencionar conforman e son a un tempo expresión dunha personalidade afoutada, voluntariosa e lucidía. Unha personalidade rexa capaz de soster un criterio independiente e facelo compatible cunha militancia comprometida na Irmandade Galeguista. Nunha personalidade así configurada, non é extraño que, cedo ou tarde, xurda a disidencia, nunca a deserción, sobre todo contra a falta de siso que ás veces apodérase dos grupos sociais.
Polo que fai a faciana disidente ou discrepante de Paz Andrade, non farei excesivo fincapé, pero con todo non desboto a conveniencia de aclarar algunhas circunstancias vitais do protagonista que acheguen luz á comprensión da súa laboura intelectual. Na comprensión das personalidades individuais e colectivas adoitan ter importancia os sentimentos de admiración, fidelidade, solidariedade, todos os tres abondosamente probados na intrahistoria do galeguismo. Mas tamén son arreo explicativos outros sentimentos menos aireados, aunque tan humanos como as anteriores, cal é o caso da discrepancia, a envexa ou o rancor. Pola altura do ano 1945, o galeguismo político houbo de tomar algunhas decisións estratégicas a fin de proxectarse no futuro dun xeito máis adecuado e eficaz nun contexto escurantista e esmagador. Nese tempo, sobrancean algunhas personalidades que, dende a clandestinidade e no medio de grandes dificultades, tentan reorganizar o galeguismo político e definir as novas liñas a seguir. O arquitecto Gómez Román, Ramón Piñeiro, Francisco Fernández del Riego ou Xaime Isla Couto son algúns dos nomes coñecidos. Destes intentos de reorganización xurde un grupo director que máis adiante dará en chamarse Grupo Galaxia, en referencia explícita a Editorial Galeguista fundada en 1950, e adóptase unha reorientación do movemento galeguista cara a un proselitismo de tipo cultural que buscaba influir nas novas xeracións que comenzaban a se incorporar á vida adulta nunha masiva ignorancia da historia e da identidade galegas. O abandono relativo da vía política de reivindicación da restauración democrática previa ao alzamento de 36 remata por rachar cos vínculos xa entón deteriorados entre o galeguismo do interior e os expatriados. Paz Andrade, moi vencellado por unha banda aos galegos do exilio e da emigración, sobre todo aos de Buenos Aires, e concienciado das súas circunstancias, e, por outra banda, non sendo partidario de concentrar os esforzos nunha resistencia culturalista, inicia aquí unha disidencia silandeira respecto dos dirixentes galeguistas da posguerra, que acadará tintes de soterrado desencontro persoal. Se ben non semella que Valentín Paz Andrade dese mostras públicas da falta de sintonía co Grupo Galaxia, na súa correspondencia privada atopamos presencia da súa opinión discrepante. Sen dúbida, un dos detonantes do desencontro xurde co nacemento en 1958 da Revista de Economía de Galicia, por iniciativa dos homes de Galaxia e baixo a dirección de Xaime Isla Couto. Nela, prescíndese dende o principio da participación de Paz Andrade, a sazón un dos máis agudos entendedores da economía galega, e con quen si contaran 6 anos atrás para a realización do cuarto número da colección Grial titulado Aspectos económicos e jurídicos de Galicia, que lle custou, por certo, o peche da publicación. Se cadra, e se incido en algunha incorrección neste punto en concreto, o profesor Beiras estou seguro que nos poderá ilustrar abondo neste punto concreto, ademais de moitos outros, polo cargo destacado que ocupou na Revista de Economía de Galicia. Nunha carta de Paz Andrade datada en abril de 1958, en resposta a outra de Blanco Amor, fala o noso autor con certo malestar dunha revista que con toda probabilidade é a Revista de Economía de Galicia, e di o seguinte: supoño que non teño importanza de abondo para que a revista a que te refires, dille a Blanco Amor, se faga contra min. Supen dela cando me chegou pola porta, como lle pasou a outros máis ou menos metidos no mundo económico de Galiza. Non me causou miga de estraneza o proceder, propio da xente que traballa en coto. A miserias semellantes xa vimos acostumados. Cecais, máis que froito dos homes, son do ambiente no que se deixan avalar. Estas verbas
se cadra hai que contextualizarlas. É dicir, non é que sexan unha crítica continuada, senón unha crítica puntual a respecto de o que vemos que lle molestou de que esta publicación non contase de entrada coa súa opinión ou coa súa colaboración. 2 meses máis tarde, en carta a Manuel Colmeiro, escreve: teño novas indirectas de que os nosos amigos editaron un libro de homaxe a Otero Pedrallo e peregrinaron a Trasalba para lle facer entrega. Non conozo a obra. Tamén lanzaron 2 números da revista de Economía de Galicia, dos que tamén tuven conocimiento a posteriori. E en unha carta de novo a Blanco Amor, case un ano máis tarde, aparecen as verbas que se cadra son máis duras. Cando di: tamén llegó el número de enero-febrero de Galicia. Dille a Blanco Amor: lo salva tu comentario sobre el homenaje impreso a Otero. Ahora están imprimiendo otro, dedicado también a nuestro asendereado señor de Trasalba. Y también se volverán a registrar las consabidas pretericiones y excomuniones, puesto que todo en torno a esta figura, llamada a más altos destinos, se viene sistemáticamente empequeñeciendo y banalizando por el sedimento de aldea corrosivamente inoculado en la estructura mental de ciertos cultos. Son palabras abondo expresivas, mais as cousas non chegarán a máis. Andando o tempo, no ano 1962, Paz Andrade tamén contribuirá cunha colaboración á Revista de Economía de Galicia sobre desenrolo regional, malia que iso non suporá a fin das desavinzas. Mais alá da dose tolerable de ingratitude con que toda organización social paga en algún momento aos seus membros, o que verdadeiramente preocupaba a Paz Andrade polo ano 58 era a publicación da súa obra Galicia como tarea, na que tiña depositadas grandes esperanzas. Galicia como tarea é unha obra lúcida, intelixente no seu plantexamento e mesmo audaz nalgún dos seus parágrafos. Antes de entrar a fondo na súa análise, convén falarmos brevemente da súa xénese. En 1957, Paz Andrade é invitado ás xornadas patrióticas que periódicamente celebra o Centro Galego de Buenos Aires e durante as cales o noso autor pronuncia unha serie de conferencias en distintos locais da comunidade. A sensación deixada nesas xornadas semella que foi ben vizosa e a organización pídelle permiso para publicalas. Paz Andrade accede e ponse de inmediato a reelaborar os textos e a dotar ao conxunto dunha coherencia máis ou menos unitaria. O libro remata por publicarse en 1959. Nas ediciones Galicia, baixo os auspicios do Centro Galego de Buenos Aires e ao coidado, como ben se dixo antes, de Luis Seoane, Isaac Díaz Pardo e polo que vemos tamén de Eduardo Blanco Amor. Na súa correspondencia privada cos amigos, Paz Andrade non pode ocultar as elevadas expectativas acerca do impacto que a obra haberá de ter cando sexa coñecida en Galicia. En carta xa mencionada a Blanco Amor, de maio do 59, Paz Andrade amósase un chisco impaciente e apremia ao amigo para que o libro saia canto antes. Lamenta que xa se... Perdón, agora teño que cambiar ao castelán. Ya se ha perdido la posibilidad de que circule entre los universitarios antes de que las vacaciones los dispersen. E pídelle que cuando haya ejemplares disponibles anticipe alguno por avión. Disculpen que teño que saltar as veces do galego castelán, e como non sou o presidente da Xunta, pois non o fago con tanta facilidade, non? Pese a que o libro aínda non está na rúa, Paz Andrade xa ten amosado as probas de imprenta a un pequeno grupo de persoas da súa confianza, cos que máis ou menos vai mitigando a inquedanza pola espera. Así lo comenta Blanco Amor. Aquí lo han leído en pruebas o copias amigos con opinión propia y solvente. Si dicen lo que sienten, el impacto puede ser profundo. Y a todos, los de aquí y los de ahí, nos hace mucha falta que se oiga con fuerte acento una disonancia.
por igual apartada de la ortodoxia exterior e interior. Tenemos que intentar un tercer camino, los que no podemos marchar por ninguno de los que nos dictan. O libro sairá e atopará eloxios entre un bo número de personalidades da cultura e do pensamento, tanto en Galicia como en América. Sen embargo, o impacto efectivo sería moi outro do que o autor agardaba. Sen dúbida, Galicia como tarea é unha obra sen parangón no pensamento galego do momento, que, como atinadamente afirma Ramón Villares no prólogo desta nova edición, non atopou moitos seguidores ou continuadores, nin tivo tampouco precursores próximos. Acá lle ven, pois, o membrete que lle coloca de obra singular e pioneira. O que quere dicir que é unha obra soia no espacio cultural ou no espacio de pensamento social galego, nese intre e orixinal, arredada dos lugares comuns que se atopan nas obras que estudiaban os problemas de Galicia e a Galicia como problema. Porén, e a pesares do valioso do seu contido, Galicia como tarea, ao igual que lle acontecerá a la marginación de Galicia, é unha ponla secada prematuramente do pensamento social do noso país, que por circunstancias diversas non atopou o público que tería merecido. Dificultades distributivas do libro en Galicia, derivadas do feito de terse publicado na República Argentina, sumadas á falta de incentivo, léase simpatía do establishment galeguista para divulgalo entre a membresía e as mocidades, por non compartir as teses económicas defendidas no texto, mas tamén por non lle dar pulos ao seu autor, probablemente, ou o feito engadido de que a mocidade galega do momento tirase pola vía socialista e marxista, no político e no económico, descabalgan tempranamente das súas aspiracións esta obra ambiciosa e anovadora de seu. Deixemos aquí as circunstancias que arrodean a aparición de Galicia como tarea, que non son ao cabo máis que metaliteratura, e pasemos a súa análise. Galicia como tarea, como asisadamente advertiu Cunqueiro, ten un aire de manifesto. Un manifesto que propón as labouras axeitadas nas leiras precisas para a restauración de Galicia, a reforma e o renovamento do eido dos galegos. De certo, o ton programático que alenta nas páxinas socioeconómicas de Paz Andrade amósanos unha sorte de radiografía da situación do país ante o escenario global inaugurado tras a Segunda Guerra Mundial. Desa radiografía, reveladora de seu vista cos anteollos que nos empresta o autor, pásase a proposta da acción que Galicia debe seguir para conquerir a mellora material inaplazable que o pobo precisa, para deter a sangría migratoria que por entón esgaza e aínda hoxe esgaza, por entón esgazaba ao país até extremos ignorados pola maioría. Galicia como tarea é o programa que Paz Andrade nos presenta, mas tamén o entusiasmo para leválo a cabo. Nas páxinas introductorias da obra, Paz Andrade manifesta o seu convencemento de que Galicia vive un tempo histórico novo baixo o que xacen as claves do porvir. Ora ben, ditas claves non son perceptibles para todos e a misión de captalas, que é tanto como dispoñerse a coller o timón da nación con conciencia e con método, corresponde á vixilia de cada xeneración. É dicir, son os homes e mulleres de Galicia e entre eles as elites os que teñen que afastar nestas horas estelares todo o que sexan fins inesenciais e desorde ideolóxica co obxecto de centrarse na consideración dos problemas primordiais de Galicia. Eses problemas primordiais serán de tipo económico e industrial e subsidiariamente políticos, poboacionais, territoriais e culturais. A misión dos galegos é, por tanto, conquerir un destino para Galicia, concepto que en Paz Andrade non se asemella nin ao azar nin á predestinación, pois o destino é para el algo que ten que ver
que a actitude activa ou pasiva dos povos perante as oportunidades históricas aparecidas. Pero axiña advirte Paz Andrade que de cotío as fluctuacións no destino dun pobo non só dependen das accións dese pobo, sino que tamén dependen de accións e tensións externas que poden ser moi perxudiciais ou que son máis perxudiciais canto menos aproveitadas estén as bases productivas e as vantaxes competitivas que poda ter ese país dentro dos seus límites. Galicia é aínda a promesa que albiscaron os ilustrados do século XVIII e XIX. É unha cifra a desdobrar, unha reserva casi intacta, históricamente desdeñada para a procura da prosperidade. Do que nos fala ao cabo Paz Andrade é do subdesenvolvemento, aínda moi vivo na Galicia dos 60, ou, se se quere, da resistencia do noso país a entrar plenamente na modernidade. Como primeiro paso para remover as eivas que afunden máis e máis ao país, propón un cambio de mentalidade. Penso que é unha cousa sinxela, pero que é importante. O primeiro paso é un cambio de mentalidade. Di o noso autor que non debemos entender Galicia como algo que nos ten sido dado irremediablemente feito, senón como algo que temos de facer ou refacer todos os días. En definitiva, Galicia é a nosa tarefa. E non só unha tarefa imposta pola paixón ou polo romanticismo, senón unha tarefa imposta pola obxectiva posibilidade de progreso, ao que pode conducirnos o guieiro da razón e a vontade colectiva de facer. Recoñece Paz Andrade que certas taras seculares que oprimen a existencia do país apenas teñense removido. Di el, la evolución social de la masa hacia más altas escalas no ha progresado sensiblemente, como si un lastre subyacente e invulnerable contrarrestara los impulsos de interna superación. Para Paz Andrade, o mal que sofre a Galicia do seu tempo é evidente. O feito de que unha inmensa parte da poboación se concentre nunha actividade agrícola de baixa productividade e concepción arcaica, pauperizante do estamento campesiño, mantén aos galegos moi por baixo do nivel de vida que positivamente podía acadarse. Sen embargo, o galego non é un vencido, oponse ao estancamento social enfrontando o risco da emigración. Mais, por esa vía, marchan as enerxías do pobo as que debían empregarse na restauración do seu dereito á prosperidade. A xeito de resumo moi sintético e xa para ir rematando, direi que Paz Andrade identifica tres grandes problemas que impiden o desenrolo desexado e que, sobre todo, condenan ao pobo galego a un baixo nivel de vida: a emigración, os atrancos políticos propios e estatais e a falta de atractivo de Galicia para o capital. A emigración secular entre os galegos ven debilitando fonda e sistemáticamente a capacidade de traballo do país e, por tanto, o seu desenrolo potencial. Ademais, socava a estructura demográfica, condicionando o futuro do país cara a un envellecemento progresivo, o que contribúe a incrementar e non a reducir os males do subdesenrolo. Os atrancos estatais, derivados da estrategia de fomentar o desenrolo dunhas rexións determinadas en detrimento doutras, resulta tamén desfavorable para Galicia e fai que as súas potencialidades locacionais ou ben sexan desaproveitadas ou ben expoliadas. Nin a gran cidade atlántica, porto potencial para todo o comercio entre América e Europa, nin o aproveitamento da produción hidroeléctrica nos ríos galegos para a implantación de industrias no noso chan, nin a posibilidade dunha industria agropecuaria forte, afogada polo minifundismo e o arcaísmo tecnolóxico, teñen sido realidade por falta de visión e vontade políticas non sempre achacables ás clases dirixentes do país. En terceiro lugar, a crise de imaxe que vive Galicia, ollada como un lugar arredado e pouco atractivo para o capital, coa súa excepción da industria pesqueira e incapaz
de atraer e fixar capital foráneo. É para Paz Andrade outro dos hándicaps que compre remover. Xa para rematar, a miña particular interpretación da figura de Paz Andrade lévame a ver na súa obra de temática socioeconómica un epifenómeno da acción política. Dito máis sinxelamente, a obra socioeconómica leva encuberta unha denuncia política que reclama, no medio dun envoltorio de cifras, estatísticas e datos obxectivos, o dereito dos homes e mulleres de Galicia a vivir dignamente na terra en que arelan vivir. O dereito a escoller libremente e non empurrados pola presión da pobreza se queren ou non desenvolver as súas capacidades laborais e emprendedoras na terra natal. É esta unha cuestión máis actual do que a priori nos parecería. O que eu coido que fai Paz Andrade no ano 1958 con Galicia como tarea é un chamado de atención que constitúe en sí mesmo a proposta dunha caste de nacionalismo industrialista, un modo de ser modernamente nacionalista que asume o xogo do capitalismo mesurado e que oponse en moitos aspectos ao nacionalismo historicista e tradicionalista, que achan o seu cerne e raigame identitaria no remonte secular da historia da tradición. Paz Andrade aboga por un progreso material que ha traer un progreso identitario e non ao contrario, pero o certo é que a proposta de Paz Andrade non callou na sociedade galega que polos anos 60 e 70 andaba a xermolar. O cambio de paradigma que Paz Andrade propuña para o nacionalismo galego ficará ensombrecido polo ascenso dun nacionalismo de corte marxista que si prende na xuventude galega e que será o que dirima os vieiros do galeguismo contemporáneo. Por dicilo cunha frase máis ou menos redonda, o pensamento socioeconómico de Paz Andrade representa un novo nacionalismo que non foi para unha Galicia que aínda agarda. Máis nada. Moitas gracias.